Ola a todos, hoxe vamos a traballar as familias dos números. Como vimos na clase, unhas familias son todas aquelas persoas que teñen elementos xenéticos comuns. Pois cos números pasa o mesmo, son todos aqueles números que teñen a mesma decena, que teñen algún común, en este caso, as decenas. As familias que vimos ata o momento son a familia do 0, a do 10 e a do 20. A familia do 0, por que os números do 1 ao 9 son familia? Porque todos, como podemos comprobar, teñen 0 decenas. Por qué? Porque isto que temos aquí, o 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7, o 8 e o 9, son unidades. E por que son unidades? Porque, como xa sabemos, podemos formar estes números con palillos sin atar ningún. Vamos agora ca familia do 10. A familia do 10 son os números que van do 11 ao 19. E por que todos son familia? Porque, como vedes, comparten a mesma decena. Todos estes números teñen a mesma decena. Isto son as decenas e o número que temos debaixo, como sabemos, son as unidades. E agora, finalmente, vamos co número 20, que é o último número que vimos ata o momento. A familia do número 20 ten en común que todos estes números do 20 ao 29 teñen dúas decenas. E agora pídovos o seguinte, nenos. Quero que collades dous números ao azar, por exemplo, o número 13 e o número 23, e que comprobedes se son familia ou non. Como para facelo, xa sabedes, temos que mirar a posición da decena. Teñen a mesma decena? Non, porque o número 13 ten unha decena e o número 23 ten dúas. Entón indicamos que non. Vale, pois agora deixovos e collede vos dous números, ou decidelle a mamá ou a papá que nos axuden a facer algún número e miramos se son familia ou non. Vémonos na próxima.